Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información nesta xornada de luns, día 23 do mes de decembro. A pique xa na víspera de Noiteboa, na víspera de Nadal. Imos a falarlles hoxe, pois precisamente, de algo relacionado co Nadal, como é a Carreira San Silvestre. Teremos en Cerceda a primeira carreira popular San Silvestre, será este próximo domingo, de eso falaremos. Tamén falaremos na radio e na televisión municipal de Cerceda de que en xaneiro, o día 1, día primeiro de ano, haberá chocolate con churros nos campos da feira de Cerceda e da Silva. Tamén o día 5 haberá cabalgata de Reis. Novas que tivemos estes últimos días, pois o Roxo, o campo de fútbol e as súas instalacións deportivas de Cerceda van a ser campo de adestramentos para o Mundial 2030. Eso se confirmou xa. Lembramos tamén que Cerceda vai a ter 2 radares pedagóxicos na tablilla que xa se están instalando. Falaremos de clases de costura. Están a tempo, estes serán os últimos días. Esta semana remata o plazo para anotarse as clases de costura que comenzarán na Silva. Se poden, si queren, pedir cita para ITV de Turismos, que o mes que ven estará en Cerceda. Na xornada de mañán, a piscina municipal e o ximnasio terán só horario de mañán, horario matinal, ou igual que tamén será o próximo día 31. O Concello ten un servicio de información por WhatsApp municipal o que se poden adherir. Tamén estamos nos últimos días de anotarse no programa de termalismo social do Inserso e, como luns que é, despois do parón do Nadal, son os resultados desta fin de semana dos nosos equipos que imos a repasar. En canto tempo, xa para mañán e para os próximos días, o tempo tornarase a anticiclónico, donde o sol xa empezará a ser protagonista. O Concello de Cerceda vai a celebrar a súa primeira carreira San Silvestre, primeiro San Silvestre Concello de Cerceda, que vai a ser este vindeiro domingo, día 29 de decembro, ás 11 da mañán, con saída dende o campo da feira de Cerceda. É unha carreira popular, unha carreira para toda a familia, con diferentes categorías e tamén diferentes distancias. Haberá trofeo para os 3 primeiros clasificados na categoría absoluta, pero tamén trofeo para o mellor disfraz, agasallos para todos os nenos e sorteo o remate da carreira. Hai 3 categorías, unha a silvestriños, que son para os máis pequenos, nacidos dende o 2015 ata 2019, outra categoría a silvestrados, así se chama, nacidos entre o 2010 e 2014, e a categoría absoluta xa para o resto de edades, con 4,7 kilómetros de distancia. Toda a información e a inscripción poderán atopala na web CC Norte, aí atoparán a información e poderán inscribirse a través de esa web, e a recollida do dorsal, ou coa recollida do dorsal, que se fará ese mismo día, se participa na operación Kilo, depositando un donativo de alimentos non perecedoiros. Está organizado pol OCR Cerceda, que lembren tamén organizan, en este caso, a carreira de obstáculos, que é multitudinaria, que xa leva varias edicións na zona do Parque Acuático, a Poseidon Reis. Agora, o seu mentor, Álvaro Sánchez, organiza tamén, xunto co Concello de Cerceda, organiza esta primeira carreira San Silvestre Concello de Cerceda. Están a tempo de anotarse o domingo pola mañán ás 11 e cando teña lugar. E xa máis adiante, o día 1 de xaneiro, o día 1 de ano, o Concello de Cerceda organiza unha degustación de chocolate con churros gratuita dende as 10 da mañán ata as 2 da tarde no campo da feira das nenas da Silva e no campo da feira de Cerceda. Así que xa saben, se queren comenzar o ano endulzado con chocolate, pero tamén con churros, de xeito gratuito, celebrar o primeiro do ano pola mañán, dende as 10 ata as 2, nos campos da feira de Cerceda, tanto no de a Silva como de Cerceda, terán degustación gratuita promovida polo Concello de chocolate con churros. E máis adiante, o domingo 5 de xaneiro será a cabalgata de Reis, víspera de Reis, un ano máis. As súas majestades, os Reis Magos, van a estar e van a vir a Cerceda
e na víspera, donde xa se achegan, antes de descansar, van a percorrer o concello. Farán acompañados pola Policía Municipal e Protección Civil, percorrerán todo o concello, pero tamén despois se centrarán no Auditorio Municipal de Cerceda para facer unha recepción sobre as 7:30 da tarde. Haberá tamén chocolatada para todos aqueles que queiran esa xornada. A noite, en este caso, o día de Reis Magos, a víspera, o día 5, será domingo e haberá cabalgata de Reis. Cambiando de tema, falamos agora de unha boa noticia, porque o Roxo, a instalación deportiva do Roxo, vai a ser campo de adestramentos para o Mundial 2030, xa que a Coruña vai a ser unha das 11 sedes españolas do Mundial de Fútbol 2030. Así foi ratificado fai 15 días pola FIFA, e a FIFA confirmou que a candidatura coruñesa cumple cos estándares fixados polo organismo internacional e, ademais, vai a ter 4 lugares para adestramento dos posibles 4 equipos que compitan na sede da Coruña. Entre eles está Ferrol, Betanzos, Ordes e Cerceda. Cerceda será, polo tanto, base de adestramento de algunhas das seleccións que veñan a nivel mundial a disputar precisamente ese campeonato en Galicia. Máis temas, na tablilla xa está instalado un radar pedagóxico que xa empezará en funcionamento, que é un dispositivo diseñado para amosar a velocidade dos vehículos en tempo real, co obxectivo de concienciar os condutores sobre o seu comportamento e fomentar unha condución máis seguras. Non multará e indicará a velocidade na que vai ese vehículo nese momento de no que vai a transcurrir por esa vía que ten limitación de velocidade. Unha recta de tablilla que é un dos puntos de maior peligrosidade da contorna. Aí xa hubo ao redor de máis de 15, 20 accidentes, pero entre eles, durante os últimos anos, houbo 4 falecidos, polo que tanto o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, como o alcalde de Tordolla, Antonio Liñares, tamén Antonio Pereiro, pretende tamén que haxa, en este caso, seguridade e, ademais, con un sistema que de momento non é coercitivo, non vai a meter sancións, pero sí mentaliza a xente de que velocidade ten que levar nese momento. Todo elo merced a colaboración entre os dos concellos e tamén coa subdelegada do Goberno, María Rivas, que a que se reuniron expresaron a súa preocupación poñendo en mans de persoas profesionais a posta en marcha desta medida que busca concienciar e reducir a siniestrabilidade na zona. Recordamos que na Silva vai haber un curso de costura, clases de costura, e están a tempo de anotarse, pero lembren que este venres que ven, día 27, rematará o plazo para anotarse a unhas clases de costura que comenzarán na Silva o mes que ven, o día 8 de xaneiro, serán os luns e os mércores de 3:30 da tarde a 5:30 na antigua Escola Unitaria da Silva. A inscripción remata o día 27 de decembro e poden facelo no rexistro do Concello na planta baixa ou pola sede electrónica www.cerceda.org. O precio é de 12 euros para os menores de 12 anos e de 17 euros para os maiores de 12 anos o mes. E a ITV de Turismo se pode pasar no mes que ven aquí en Cerceda, en concreto os días 20, 21 e 22 de xaneiro no Acevedo, nos aparcamentos superiores, estará a ITV de Turismos. Pois se alguén quere pasar a ITV en Cerceda sin ter que achegarse a outros lugares. Poden pedir cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou na web www.sicitv.com no apartado de cita previa. Mañán martes, día 24, día de Noiteboa, pois a piscina municipal e o ximnasio, que está parello a esa instalación, abrirán só de mañán. De 9 da mañán a 3 da tarde estará aberta a piscina climatizada e o ximnasio. Unha mesma situación que se vivirá no martes día 31, víspera de fin de ano, donde tamén abrirá só de mañán, de 9 a 3.
Tamén lle recordamos que o Concello de Cerceda ten en funcionamento xa unha canle de comunicación mediante a aplicación WhatsApp, co obxectivo de ofrecer á cidadanía información directa sobre eventos e noticias de interese e de carácter municipal. Hai que ter instalada a aplicación WhatsApp no seu teléfono ou tablet e a partir de aí, se queren, pois poden escanear un código QR que ateparán na páxina web municipal, na que xa se sumarán a este servicio, ou se non teñen que meter na súa axenda do seu teléfono o teléfono 609 43 10 78 e a partir de aí mandar unha mensaxe coa palabra alta, daránlle a benvida e xa entrará a entrar en funcionamento o servicio de WhatsApp ofrecido polo Concello de mensaxes de información, un servicio de comunicación unidireccional por as que as persoas usuarias non poderán enviar mensaxes de resposta. E xa rematamos co programa de termalismo do Inserso, porque o próximo, en breve, prácticamente en apenas 2 semanas, o día 9 de xaneiro, remata o plazo para anotarse o programa de termalismo do Inserso, que abriu o plazo para o primeiro turno. O segundo turno será, hai de plazo ata o 15 de maio. O primeiro turno vai de febreiro a agosto e será o que se poden anotar xa. O programa de termalismo social do Inserso ofrece máis de 197.000 plazas e 84 balnearios distribuídos por toda España. Os precios en xeral oscilan entre os 305 euros ou os 453 e son estancias de 10 días para xubilados, prexubilados ou persoas que cumplan os requisitos de viudez, por exemplo, maiores de 55 anos. Si queren solicitalo ou que axuden a tramitalo, pois que sepan que poden facelo a través dos servicios sociais do Concello. Si queren achegarse á terceira planta do Concello polas mañáns ou se non pedir cita por teléfono no 981 68 60 68. Xa nos deportes, imos cos resultados desta xornada de previa ao descanso, donde non xogarán ata dentro de 3 semanas. Na segunda categoría, Galicia, o Queixas volveu ás victorias, venceu por 3-2 sufrindo contra o Teixeiro. Queixas 3, Teixeiro 2, un Queixas mermado polas expulsións da semana pasada, pois tivo que enfrontarse ao Teixeiro. Nun encontro no que no descanso xa vencían por 2-1, pero comenzaba perdendo o Queixas, xogaba o seu partido nas Tinajas, en Crobas, comenzaba perdendo contra Teixeiro nos primeiros minutos, pero antes do descanso o Queixas xa lle dera a volta o marcador. Na segunda metade, todo parecía que se sentenciaba con ese 3-1, pero Teixeiro, quedando 15 minutos, poñía e apretaba o marcador con 3-2, e ao final houbo que sufrir, pero ao final o equipo de Pablo sacou os 3 puntos. Os tantos do Queixas foron acadados o primeiro por Marco, o segundo de Gonzalo de penalti e o terceiro de Antón. 3 puntos, como decimos, para un Queixas que sigue a tan só un punto do primeiro clasificado, segundo na Liga, moi apretada esa parte alta da clasificación e con todas as opcións do ascenso directo á categoría de primeira autonómica, na que xa estivo tamén o Queixas. Eso en canto Queixas. Agora nos imos á terceira Galicia. Temos 3 representantes con estes encontros. O Atlético Cercedense goleaba por 7-1 o Atlético Sobrado. Atlético Cercedense 7, Atlético Sobrado 1. No descanso xa tiña sentenciado o Atlético Cercedense que vencía por 4-0. Nos primeiros minutos xa se adiantaba con 2 tantos. 4-0 descanso e na segunda metade pois foi outro paseo. Os tantos do Atlético Cercedense foron 3 para Barreira, 2 para René, outro para Julián e outro para Grela. 7-1 foi o resultado. Por a súa parte, resultado ao revés, o acadado tamén na xornada do domingo polo San Martiño, que perdía por 7-1. Vilasantar 7, San Martiño 1, resultado para olvidar, como dicen eles mismos, no que xa no descanso perdían por 4-1, un resultado no descanso xa moi difícil de remontar, o tanto do San Martiño acadado por Martín, un San Martiño que aproveitou para homenaxear tamén e darlle ánimos
ao seu compañeiro Botana, que caíra lesionado gravemente na xornada anterior. E por outra parte, o Rodís perdía contra o Vila de Ordes. Vila de Ordes 3, Rodís 2. Ese foi o resultado do equipo do Rodís, que comenzaba ou chegaba ao descanso vencendo por 1-2, iba por diante no marcador, pero na segunda metade o equipo do Vila de Ordes daba a volta ao resultado. Os 2 tantos de Abel non foron suficientes para conseguir tan siquera un punto. Na clasificación, pois, o Atlético Cercedense arrímase, achégase aos postos altos da mesma, quinto na clasificación, San Martiño na mitade da tabla e o Rodís na parte baixa. No fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles venceron a domicilio Unión Campestre Atlético Cercedense Xuvenil 2, con 2 tantos de Hugo Vázquez e outro de Diego Rodríguez. Xa vencían por 0-1 no descanso. En a clasificación, o Atlético Cercedense Xuvenil está cómodamente na mitade da clasificación. O equipo cadete do Atlético Cercedense vencía fora da casa. San Tirso de 0, Atlético Cercedense Cadete 2. 0-1 xa iban ao descanso, os tantos do Atlético Cercedense acadados por Edwin e por Joaquín. Pola súa parte, os infantís perdían na casa. Atlético Cercedense 1, Sporting Meicende 5. 1-2 xa perdían no descanso, o tanto acadado por Atlético Cercedense Infantil foi de Darío Fariña. Os máis pequenos, que están todos prácticamente encabezando as clasificacións, os alevíns vencían en Visantoña. Visantoña 1, Atlético Cercedense Alevín 4. Victoria para o Atlético Cercedense Alevín, que está encabezando a clasificación, ou na parte alta da clasificación, tamén nesta categoría, facendo unha magnífica temporada. Pola súa parte, os benxamíns, o equipo A, gañaba o Xuventude de Laracha. Había un doble enfrontamento. Atlético Cercedense A 6, Xuventude de Laracha 3. Victoria para Atlético Cercedense Benxamín A, que tamén encabeza a clasificación, empatado con outro conxunto. E o Atlético Cercedense B perdía por pouco na casa, pola mínima. Atlético Cercedense B 2, Xuventude de Laracha B 3 era o resultado. E os prebenxamíns, os máis pequenos, que tamén están encabezando, pero en este caso xa teñen prácticamente conseguido o campeonato nesta primeira fase. Atlético Cercedense Prebenxamín 2, Carral B 0, unha nova victoria. Todos son victorias para o equipo dos máis pequeniños do Atlético Cercedense. Agora nos vemos co fútbol femenino de Fútbol 7, unha nova victoria, 2 victorias consecutivas para o equipo femenino. Marino 2, Atlético Cercedense 3, unha nova victoria para o equipo femenino do Atlético Cercedense, o que o descanso chegaban con empate a un tanto e na segunda metade conseguían o tanto da victoria. Os goles do equipo do Atlético Cercedense femenino foron acadados por Laura, 2 tantos, e o terceiro acadado por Ángela. Xa no fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, suspendeuse o encontro veteranos do Cerceda contra a Solaina e na segunda B de veteranos o San Martiño empataba en Mera contra o Marino. Marino 1, San Martiño 1. Ese foi o resultado, o gol acadado do San Martiño por Canedo. Iban vencendo e ao final o equipo local conseguía o empate. E pola súa parte, o Rodís de veteranos, pois en este caso empataba 2 tantos na Coruña. Nos Coruña 2, Rodís de veteranos 2, os 2 tantos acadados por Pena. Pois para mañán o tempo, Galicia vai a estar durante o día de noite boa baixo influencia anticiclónica que se vai a manter durante varios días, con circulación de ventos do nordés. Con esta situación, mañán agardamos canto máis ao norte da comunidade ceos con intervalos de nubes e claros. As temperaturas mínimas non terán cambios, mentras que as máximas ascenderán lixeiramente e os ventos soprarán do nordés frouxos en xeral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos a Unos da Radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos. Na televisión está Manuel Eirís e na redacción, quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.